A Semana Europea das PYME é unha iniciativa creada pola Comisión Europea, se fai por primeira vez en Europa e é unha apertura aberta a todo tipo de entidades que traballen a prol da mellora da competitividade das PYME. Entón, neste sentido, o CER o que pretende, a través das universidades, é colaborar coas empresas na mellora da competitividade e por eso entendimos a necesidade de organizar os workshops na Eurorrexión con esta temática. O que queremos é establecer pontes de comunicación, de diálogo, de colaboración, de coñecemento mutuo entre as comunidades universitarias da Eurorrexión e o tecido empresarial, en este caso, as pequenas e medianas empresas da Eurorrexión Galicia e Norte de Portugal. Entón, por eso escollimos Maia, que está asentada na área metropolitana de Porto, máis concretamente tivemos como socios Tecmaia e Maia Innova, que son centros empresariais moi potentes da Eurorrexión, e logo escollimos tamén Vilagarcía, por entender que a asistencia dun porto e tamén da industria conservera e da industria alimentaria tamén podía ter unha necesidade de apostar por esta innovación, non? Sí, as pequenas e medianas empresas, en este caso do Concello de Maia, ao norte da cidade do Porto, e do Concello de Vilagarcía, en Galicia, foron realmente colaboradores con nos na proposta. Cando o CER se dirixiu a eles, atopou unha boa sintonía e ganas de participar en esta actividade pioneira e innovadora que propón o CER. Entón, o que pretendemos é que estas persoas que acudan ás xornadas, cando rematen as xornadas tanto a de Maia como a de Vilagarcía, que saiban responder a estas 5 cuestións que dixemos que son o título de what, when, who, how e where. É dicir, que, cando, onde, como e quen pode innovar. E ao terminar as xornadas, que podamos todos sair desas xornadas tendo estas respostas. Entón, para isto, contaremos coa presenza de membros das oficinas de transferencia de innovación e resultados das universidades galegas, así como tamén representante dun Innova, que é técnico tamén experto na creación de empresas, e logo tamén contaremos con empresarios locais. Fundación Centro de Estudios Eurorregionais, que é unha fundación universitaria conformada polas 6 universidades públicas de Galicia e do norte de Portugal. Estou para referir á Universidade do Porto, á Universidade do Miño, á UTADE, á Universidade da Coruña, á Universidade de Santiago e á Universidade de Vigo. Existimos prácticamente dentro do ano 2000, ten unha figura xurídica propia que é unha fundación sin ánimo de lucro. O CER, dentro do ano 2004, dispón de unha serie de servicios telemáticos a partir dunha página web avanzada na cal as 6 universidades públicas de Galicia e Norte de Portugal xestionan un xornal electrónico conxunto, unha axenda conxunta, promoven publicacións electrónicas e en papel conxuntas, ademais de un museo virtual universitario, unha revista científica e outro tipo de actividades. Animar a toda a xente a acudir, que é necesario e que tamén que existen un montón de recursos a disposición de todos, tanto dende o CER como de outras institucións, das propias universidades, das cámaras de comercio, de oficinas que poden axudar na incorporación da innovación ás empresas, así como na creación dun plan de empresa, que temos que arriscarnos, temos que ser fortes e seguros de que podemos levar adiante os nosos plans de empresa.